A regla ou a oficialidade de estudios da música tradicional precisamente mataría ou estaría en contradicción coa propia transmisión da música tradicional. Como estamos tamén en un mundo moi racional e moi cartesiano, pois parece natural e obvio que iso ten que acontecer. Desde a Central Folk sempre se plantexou esa vía, nunca se tomou en consideración precisamente pola rigidez do sistema en canto a formar parte dunha rede académica oficial. A vez, a cuestión da profesionalización sí que é esencial para poder sobrevivir nun ámbito onde a música propia, a música de raíz patrimonial que nos conecta, nos diferencia e nos relaciona con outras culturas, está en perigo precisamente por esa globalización dos media. Se non temos esa consciencia, a profesionalización axudaría moito, pero realmente non se vai a conservar, non se vai a transmitir, non vai a evolucionar se non somos nós mesmas que nos fagamos que esa música perviva. Entonces, primeiro, é unha cuestión moi individual que ten que ser compartida polo colectivo para poder chegar a outras cuestións como o academicismo e a profesionalización.